Conta a lenda que unha noite de 24 de decembro María e Xosé de Arimatea andaban na busca de algún lugar onde cobillarse en Belén. As últimas investigacións demostran que non foi nun pesebre, senón que foi nunha cova. Cobilláronse nesa cova durante a noite e esa noite María, que estaba en estado avanzado, deu a luz a un neno, ao cal lle puxeron de nome Xesús. A lenda sigue contando que un anxo apareceuse a todos os pastores que ali había e anuncioulles a boa nova de que o Mesías chegara entre os homes. Raudos e veloces, todos os pastores colleron o que tiñan a má para ir ver o neno e ofrecerlle o mellor que tiñan. E esta é a historia de como Xesús naceu no solsticio de inverno. Isto quere dicir na noite máis longa do ano, que non foi a do 24. Esta é a forma na que unha festa pagana, a festa do solsticio de inverno, se transforma nunha festa eclesiástica por parte da religión católica. Pouco máis adiante, uns sabios de Oriente, tres, chegaron a Xudea e presentáronse no castelo do rei Herodes. Herodes quixos enganar e mandalos a un lugar errado, pero os magos, guiándose por unha estrela, chegaron a Belén. Pues sí, queridos compañeros, atopámonos aquí ahora mismo en el portal de Belén, en riguroso directo, para retransmitir esa llegada de esos sabios vidos de Oriente al portal de Belén para adorar a un supuesto Mesías que se dice por aquí naceu. Estamos neste tumulto de gente, non hai quen se mova. A xente está enterada, están todos disque adorando un Mesías. Imos botar unha carreita a ver se podemos ver a chegada dos reis. Vemos que o dispositivo policial preparado por as autoridades de Xudea é bastante forte, é moi infranqueable. Vamos a ver, por aquí podemos ver ao señor Melchor. Aquí vemos que Baltasar encabeza a comitiva, vemos despois que ven Melchor e vemos que despois ven Gaspar. Aquí os temos escoltados rigurosamente pola policía de Xudea, o corpo policial municipal de Xudea. Nada máis, devolvemos a conexión aos estudios centrais de Arimatea apertas.